Chámome Mero, o meu nome enteiro é Baldomero Iglesias do Barrio, e ando exercendo de cantor, e cantei en Fuxan, canto na Quenlla, seguimos a facer ese labor de concienciación colectiva e mutua, e seguimos a cantar, porque mentres cantemos estamos vivos. Antes de Fuxan, ti date conta de que todos os de Fuxan fomos rapaces de orixe rural que van á cidade a estudiar. Eu fui moi cedo porque todos os meus irmãos eran maiores, entonces eu cheguei á cidade de Lugo con 3 anos. A cidade de Lugo, afortunadamente, é unha cidade rural. Foi unha cidade rural, hoxe hai máis cemento, pero sigue sendo rural. Rural en canto que se fala galego, en canto que as berzas cóllense na finca dali de non sei quen, bueno, esas cousas que todos sabemos que son os recendos do rural. Entonces chegamos á capital, a gran sorpresa, bueno, pois todo o ensino cáisenos en riba en castelán, cambiáronos a cabeza, entonces edúcannos nun sistema que non dá lugar ao pensamento, entonces todos nós fomos educados e levados por unha línea dereita que nos encauzaba, todos nós cometimos os mesmos errores de ver a xente que podía e que nós non podíamos, pero que desexábamos. E entonces soñábamos o que non tiñamos, e queríamos facer cousas, e soñábamos con ir ao mar e ver o mar, e soñábamos pois montós de historias que hoxe serían impensables, cousas mínimas, incluso ter cartos para chegar a fin de mes, que era un problema. E mira, nunha cidade como Lugo, a partir dos 10 anos e de ir ao río a bañarse polo brao e de estudiar polo inverno, invernos con frieiras, que se poñían nas orellas e nos dedos, co frío, ca neve, ca xeadas, de que non había xeados e comías os carámbanos do xeo, os pirulís que lle chamabamos, e chupábalos fríísimo, pero bueno, era un goce que non tiñas normalmente. Que va os caramelos? Nos fumamos por contravenir o normal. Empezamos a comprar pitillos, vendían nalgúns sitios pitillos, 2 pitillos por 50 céntimos, non sabíamos nin o que era, pero como contrariabas con aquelo e non estaba ben, pois facías algo prohibido e sabíache doblemente millor. Xuntámonos en pandillas de certas afinidades, os ricos andaban por un lado, xa iban a outros colexios de pago, nós íbamos polo ensino público, lóxicamente, non había pa máis, e, bueno, cadrou de que por certas actividades deportivas e por certas actividades de despertar ideolóxico, xuntámonos un grupo de amigos. Uns xuntáronse arredor da música para facer unha orquesta. E despois outros collimos da man de Xesús Mato, que era un gran folclorista para aquel entonces, collemos unha especial sensibilidade pola música tradicional. El foi quen nos explicou que a música tradicional non era o que facía a sección femenina, que por aquel entonces eran os únicos que actuaban, senón que a música tradicional era un sentimento feliz, que habitaban nós cheo de orgullo e de estima por unha música diferente, e que nos caracterizaba e identificaba diante do mundo. Entonces, baixo esas perspectivas e de encontrar cancións e de ver como había xente que choraba cantando algunha canción e lembrando, non sei, démonos conta de que ali había un espírito digno de poñer en valor. Isto cantaba yo el pola ventana, ela no piso, el por fora de noite. Hermosa paloma blanca y amada prenda querida, yo te mando esta carta, la más triste despedida. Empezamos a recoller cancións, a musicar cancións, como esa de Manuel María que che dixen da do carro, e moitas outras.
collimos tamén textos de outros autores, máis contemporáneos a nós, Darío Xoán Cabana, que era veciño noso, tamén da Terra Chá, ou Fiz Vergara Vilariño, ou dos que había por aquel entonces, Marica Campo, moitos outros autores que estaban con nós, viñan a tomar o café con nós íbamos, e entonces, oye, que texto máis bonito, Raba de Paredes, Elena Villar Janeiro, que aínda que é un pouquiño maior que a nós, pois tamén tiñamos no corro común, e entonces empezamos a tocar paus diferentes, políticamente perseguidos. Eu fui un alumno de Alonso Montero. Alonso Montero chegou un curso no bacharelato en que o examen de nota era sobre autores galegos. E entonces ti dis, oye, que pasa aquí? Que pasou aquí se isto é lingua española? E moi ben, felizmente, salías, falabas de Curros e de Rosalía. Eu vin como detuveran unha vez no instituto, entendes, viñeron a por el, pois estaba perseguido el e outra xente. E outra xente, Ángel Foli, tuve a oportunidade felicísima de coñecelo, un soñador ambulante, capaz de contar as historias increíbles do mundo, como Cunqueiro. Eu Cunqueiro recordo alto e gordo, con unha barriga enorme, capaz de comer troitas e troitas e troitas, porque un amigo del que iba a comer as troitas era tamén amigo noso da casa, Xosé Trapero Pardo, e entonces comían e bebían, e facían un mundo, a realidade non valía, creaban un mundo novo, e escribírono. Pero sentabas con eles e vivía a literatura de cerca, como con Manuel María, con moitos outros. Home, eu recordo a Luís Pimentel, aquel home delgadiño e fraco, falto de color, que era da familia dos Pimentel, que tiña unha sombrerería na Plaza Maior de Lugo, alto e con un pitillo alá arriba botando fume, increíble. E dicías ti, este foi o que escribiu o poema das cunetas. Claro, por diante do Sanatorio Pimentel, que era del, pasaban carros para fusilar no que hoxe é o Hotel USA, pero antes estaba ali o cemiterio de Lugo, e fusilábanos contra un paredón. Claro, todas esas experiencias danche un coñecemento e unha apreciación, unha sensibilidade especial para cos temas que despois vas cantar. En Fuxan entramos a saco, Mini e máis eu fomos a Coruña a tratar con unha multinacional, as que odiábamos, que era a Philips, e en donde fomos vendendo a nosa economía a cambio de liberdade. Eles dicían, non, nos poñemos o título do disco. Non. O título do disco e a carpeta facémola nós. Bueno, pois en vez de ganar 5, ganades 3. Cada cousa que nos pedíamos, eles baixaban. De todos os xeitos portáronse bastante ben, editáronse unhos discos, os de Fuxan os Ventos, dos primeiros tempos, pois medianamente dignos, e bueno, e houve unha resposta social increíble. A xente volcouse, díticos de dereitas tamén rechinaban, amenazaban e facían as do demo, e marchaban dos concertos e non nos chamaban e insultaban, nos houbo de todo, pero bueno, ten que habelo. É a contraposición de ideas, e ten que ser así. Sementaré, loguiño de crarear, en tanto no pobo medre un meniño, un bello e un cantar. Claro, ahora é fácil volver atrás, mirar cara atrás, pero por aquel entonces o movimento popular da canción galega entendes no que estábamos máis ou menos incorporados unhos cantos non adictos a ningún réxime e moito menos o que había, por eso non estábamos na radio, nin na televisión, nin se poñían os discos, nin Miro Casabella, nin Pepe Quintas Canella, nin Pilocha, entendes? Ninguén. É dicir, non tiña acceso ningún á posibilidade de expresión, de divulgar a música. A nosa música viña sendo minoritaria. Un dos rompedores foi Fuxan os Ventos, porque cadrou nunha circunstancia moi especial, non porque nos quixeran axudar, pero ainda gardo na casa pois as follas da censura de textos que si se leen hoxe son refrás, entendes? De Ramón Cabanillas, a poesía de Ramón Cabanillas, home, hai unha parte que é combativa, pero a nós non nos deixaban cantala, e resulta que chegou Juan Pardo e puido cantalo, porque Pío Cabanillas e a familia pois eran amigos del, e como eran amigos tamén de Ramón Cabanillas, da familia, pois entonces procuraron
aqueles favores de sempre. Todo isto pasaba naquele entonces. Fuxan morreu posiblemente afogado no éxito. Pois non sei, eu cheguei a pensar, e ademais con esta idea non molesto a ninguén, que eu propio, nin teño esa intención, de que hai cousas que non se poden levar democráticamente. É dicir, hai cousas en donde todo o mundo debe opinar, pero que as decisións non se deben tomar numéricamente. Porque un barco non se dirixe democráticamente. Nun barco ten que haber alguén que dirixe e que manexe, que entenda o barco. E despois cada un ten a súa función. E, bueno, Fuxan os ventos pretendeu organizar todo democráticamente. Houve un momento en donde os principios que nos moveran a facer un grupo de loita e de defensa e tal e cual, donde se foron ao garete, perdida esa máxima, eu particularmente dixen que non seguía. Fun capaz de botar 2 anos ou así sin cantar, e despois buscamos máis xente, xuntámonos Miria máis eu con outra xente, e fixémolo a quenlla. Guerrilleiro da patria soballada, famenta de verdade de vasoira. A túa palabra anuncia mañas loiras e colleitas de luz na madrugada. Ti tiñas primaveras lembradoiras e da vida fixeches unha espada pra loitar pola patria camarada, que silencio sentí nas corredoiras. A quenlla naceu no 84 e dura hasta hoxe. E renovouse de xente, de personal, é normal, eu entendo que é normal, co tempo cánsase a xente, queimase. A canción queima moito, e sobre todo ver montós de desprezos, entendes que falan de música, de canción e que non te nomean, de que non contan contigo para nada, de que ven un andaluz e canta o hino galego, e resulta que ten un exitazo terrible, e ti que o levas cantando toda a vida, sobre todo para dignificarnos xuntos cantando no mesmo himno. Bueno, pois esas son as aterrizaxes. É o custo que hai que dar, pero bueno, eu entendino así sempre. Eu entendo de que eso é un prezo que temos que pagar. Quedan resquicios. Queda. Non é moi abondoso, que a tristura. Mira, quedan dos vellos, eu podo falar da dignidade que tiña Suso. Con mina de inverno a maio, de parte de xente allea, a culpa tembo la Constitución, eu non. A culpa tembo la Constitución, eu non. Non sei máis letra. Suso, xa sabes, eu tiña moita confianza con ele, eu chamei a atención varias veces que parecía que se vendía algo. E dixen, oi, pasa pa aquí e tal, e confesábao, e contábame como era a historia. Entonces non era venta. Ademais, sei no ben. Pero queda Miro Casabella, queda Xosé Quintas Canella, queda Pilocha, Tino Vaz. E hai máis xente, hai máis xente. O que pasa que xa son de outra xeración e entenden o compromiso de outra maneira. É dicir, o compromiso non é chegar a un escenario e denunciar en aberto. Entendes? Como eu fago. É dicir, eu saio a un escenario e denuncio en aberto. Fano de outra maneira, positivando o que hai que positivar e, ao millor, ocultando e calando o que non se deberá calar, ao millor. Que Galicia a min dame moita pena de como levamos este ritmo, porque nos falta un pouco de poñernos no sitio de chantar as cousas, de dicilas en aberto. Xa, pero é que iso é o que non pode ser, é xustamente a razón, é dicir, é que nós non temos que pedir que nos deixen falar en galego, nós temos que exixir que respeten o idioma, pero primeiramente, antes de nada, entendes? O feito de que nos pidamos é someterse.
E entonces é que non pode ser. Co conto da canción galega, eu estou vendo como lle renden homenaxe pois a Juan Pardo, vin un par de veces. A primeira a proba do primo de Zumosol é falar con eles media hora en galego, a ver se aguantan a conversa en galego. Pero igual que che digo Juan Pardo, que está aí, hai moitos máis, sobre todo vendidos e vendidas. Vendidos e vendidas, que hai de todo. Que é unha tristura, porque non deberán mirar para outro lado. A dignidade dun pobo non se perde con 4 actuacións. Cando toca a banda do Concello, a banda do Concello no quiosco, das este bando en cale, Paco se cumpra de orden do alcalde, firma verificado de orden do alcalde, Paco se cumpra de orden do alcalde. Os cantores, non digo cantantes, é outro cualificativo totalmente distinto. O cantante canta o que lle mandan. Incluso hai, si, ti velo, mira, vese nos Xacobeos, vese na televisión de Galicia, vese non sei cantos sitios. Ti ves que os que administran este país señan uns ou os outros, Ti velos que teñen os seus secuaces, que van a cantar, que están... Non, o cantor canta sempre que ten que decir, e en favor do que ten que decir, da filosofía, que a súa máquina lle administra na cabeza e no corazón. E entonces eses son cantores de auga fresca. Deses hai poucos, que non se vendan a causa económica, hai moi pouquiños. E eses merecen realmente toda a admiración. Deben estar en consideración. Incluso moitos dos que non se venden nin siquiera a ideoloxías, para non pervertelas, para manter a súa independencia, para poder ser críticos absolutamente con todos. E entonces, esa xente, como Seca Afonso, que morreu na miseria, non sei se vos lo contou alguén, pero morreu pobre e hasta esquecido do seu propio partido. Eso ten un valor que hai que poñelo, que hai que decilo, hai que significalo. E el foi, e ademais a súa música sempre será un facho de luz, e é unha referencia para todos nós, indiscutible. Esa dignidade queda en moita xente. Mira, eu conocín a moita xente de que che podo falar, vellos galeguistas que tiñen unha cousa que é necesaria, que é a lealdade á idea firme de Galicia. Ninguén pode negar no mundo que Galicia é unha nación. Só nos lo vai negar o Estado español e a Xunta de Galicia. Pero hai unhas características que veñen no dicionario que dicen o que é nación. Nación é un lugar onde se nace, que ten unhas características propias de orgullo e de honra, tanto lingüísticas como culturais, gastronómicas, de todo tipo. Bueno, pois que nos examinen, claro, pero que se deixen de pamplinas e de sacarnos o orgullo que temos, de ser de onde somos e de exercer co que somos. Entonces, todo eso, levado nunha filosofía de primeiro plano, habitou en moita xente. Manuel María tiña ese orgullo. Todos os que che citei, Ángel Foli, que ademais escribía en español para esconderse. Trapero Pardo, que escribía en español para esconderse, pero que na súa alma defendían a nación. Entendes? Luís Pimentel, Pura e Dora Vázquez, entendes? Neira Vilas, montóns de xente que tuvemos, Celso Emilio Ferreiro, con quen para conseguir que devolveran a Carballeira de San Xusto estuvemos montóns de anos reclamando para que lle devolveran ao pobo, e tocando pandeiro e a pandeira ali nas festas, e viña el, e viñan moitos outros, entendes, que tiñan ese sentimento feliz de pertenza. Decía o Ángel Foli, como se chama o do Courelo, o Xío Novoneira, decía que somos xeracións que nos imos dando a mau e que nos imos soltando, pero hai unha transmisión de carne e de sentimentos que ese non se debe perder.
É dicir, que é o sentimento ese de pertenza, de orgullo de saber que somos dun sitio, non do que din que somos, que é distinto. Voy outra vez, un teo